Seguimos na mañá de Radio Coiredo ás 12, na mañá 36 minutos. Estamos en directo, xa saben que pola tarde nos poden escoitar xa en diferido. A partir das 7 da tarde reemitimos o programa para que quen se perdeu pola mañá pois poda escoitalo, e mesmo aqueles que o mellor, aqueles e aquelas que pois traballan, se desenvolven a súa vida activa pola noite, queren estar acompañados da radio, pois tamén van poder escoitar o programa, xa saben, a partir das 2 da madrugada. Pero lles dicíamos toda esta semana que voltamos a ter teatro e que esta semana, dende o luns, que se puxeron a disposición da xente as entradas para ver Ibuprofeno Teatro e a obra Reconversión, que había que darse prisa. O mércores se esgotaban as entradas, así que esta tarde o Auditorio de Oburgo en Servizos Múltiples estará cheo para disfrutar con esta obra que partiu de... iba a decir da cabeza e do corazón e das vivencias de Santiago Cortegoso, que é o autor e o director de esta obra. Santiago, que tal? Moi bo día. Hola, bons días. Bueno, nunca mellor alguén que viviu todo isto e que quere, que sabe moi ben do que fala e como comunicalo, e ainda encima vai ser o que dirixa a obra. Sí, claro, esta é a historia da miña vida, de alguna maneira, máis ben da miña familia, do meu pai. Sabía moitas cousas sobre esta historia, pero moitas que non, tamén, iso tamén se conta na obra, non? Decido escribir sobre a vida do meu pai demasiado tarde, non? Cando xa meu pai non me pode contar, porque meu pai ten unha demencia senil, xa moi avanzada, eu levaba aparcando este proxecto durante anos, non? De escribir algo sobre a reconversión industrial que meu pai viviu en primeira persoa. Foi un deses traballadores que despediron cando cerrou Ascón e quedou na rúa, non? Como tantos outros. Fun esperando e claro, agora chegou coa sensación de que chego tarde, que é unha frase que digo na obra varias veces, chego tarde, e agora tiven que coñecer moito de toda esta historia a través de outras persoas, de outras testemunhas, de ler, de investigar, pero en fin, imos considerar que nunca é tarde se se fai desde o cariño, non? E desde o interese por contar unha realidade, por contar unha historia que eu creo que non está o suficientemente contada, e que o público, sobre todo o público máis novo, a coñeza, e os que xa viviron, pois que o recorden. Acabas de mencionar precisamente que ten un traballo tamén de reconstrucción dunha historia e de fragmentos da propia vida que insinuabas ao principio, cousas que o mellor, detalles que non coñecías, que tamén sirven para un pouco enmarcar, porque sempre un que aprende do que viviu lle sirve tamén para o futuro, non? Sí, eu sempre digo desde o primeiro momento que empecé a escribir a obra que a obra oscila entre o íntimo e o político, porque se fala dunha situación político, social, histórica, sindical, no? Que sucedeu na realidade, falase moito sobre ela, reflíctese no escenario, as movilizacións, os despidos, a todo o conflito laboral que houbo en Ascón. Pero tamén saen as escenas da casa, como se viviu na casa, como meus pais xestionaron isto. Claro, eu era pequeno, como recordo eu, isto todo moi contado desde min, como eu con 4 anos me acordo de... Hai unha escena, no, que ademais o público quedase moito con ela, de que eu lle pregunto ao meu pai se xa non van vir ou non os Reis Magos, no? Porque claro, como cerrou Ascón, igual non veñen os Reis Magos, no? Que isto é un recordo real que eu teño da infancia, de pensar que non ian vir, porque claro, se cerra Ascón xa non veñen os Reis Magos, no? Na adolescencia, como se vive, non? Ese despido familiar, que vai como do micro ao macro, non? Vai desde a historia social, a historia política, pois como se vive unha casa, como a nivel íntimo isto se foi xestionando, ¿no? Que foi moi duro para todas aquelas familias xestionar, ¿no? Todos estes despidos e de repente quedar na rúa despois de tantos anos con un posto de traballo bo. E dicías esa parte do máis íntimo, mellor o máis xeral, e esa parte xeral que tamén insinuabas ao principio, lóxicamente, que non debe quedar no esquecemento, e que moita xente, sobre todo as novas xeracións, ao mellor esta parte da nosa historia, pois tampouco a tiñan esquecida ou simplemente non a coñecían. Non me quedé que non sabía que pasara todo iso, incluso dentro da miña propia familia, non? Pero a teu pai pasoulle todo isto, non? Pois sí, isto pasou, non? Claro, pasaron 40 anos e as cousas van quedando aí, pero sí que, por exemplo, na zona da Ría de Vigo, a xente maior de 50 anos, eu incluso 40 e pico, todo isto recordo perfectamente, é algo que
que se viviu con moita intensidade, un conflito que estivo na rúa, que estivo nos medios, porque foron 1.600 persoas a rúa, de repente, que se vi moi pronto, non? En Ferrol tamén pasou, de outra maneira, creo que un ano ou dous máis tarde, en Astano tamén creo que despediron a cerca de 3.000 traballadores. E no seu momento, o que caracteriza tamén moito isto, que é moi diferente hoxe en día, isto é unha reflexión tamén que me interesa que faga xente nova, é que naquele momento saiu todo o mundo á rúa, as manifestacións eran multitudinarias, fixeron cousas que hoxe en día serían impensables, pero a unión que hubo e a loita que se organizou para defender os dereitos dos traballadores foi espectacular e difícil de asumir hoxe en día. Hoxe en día nin te plantexas que pudiese pasar iso. Santiago, o proceso, digamos, o camiño percorrido para levar a cabo a obra pasaba, lóxicamente, non só por cando é unha creación, digamos, non tan especial, non? Cando un pois inventa unha ficción, queira ou non queira transmitir un mensaxe, sempre leva un tempo de creación, digamos que hai uns plazos. Neste caso, había moito que contar aí, pero cando xurde a necesidade no autor de contar todo isto e logo de dar ese primeiro paso, porque é un proceso de investigación, como decías antes, de prospección dentro das propias vivencias e do entorno familiar. Cando diches a primeiro paso e canto tempo pasou dende entón? Pois, xa comentei antes, que era unha idea que tiña desde hai anos, non? Que aí había unha historia que contar, non? Sobre todo isto que pasou, non? Coa reconversión. Eu fui aparzando, pero no ano 23, eu creo que tamén o detonante foi que meu pai, que xa viña estando así moi despistado, digamos, aí tivo como baixou un escalón, non? E quedou xa un día especialmente que non me coñeceu e tal. E entón, a partir de aí, pois foi como, vale, irei tarde, pero agora teño que facelo. E a partir de aí eu presentei o proxecto, escribí un proxecto de escrita, de obra teatral, e presentei no laboratorio de escrita teatral da Fundación SGAE a nivel estatal. Seleccionaron seis autores de todo o Estado. É moi difícil que te seleccionen, claro, presentarme moitas veces, nunca me colleran. Este proxecto sí que seleccionaron, entón a partir de aí, a partir de xuño do 23, aí xa máis de 2 anos, empeceu todo o proceso de escrita, documentación, etc., ata novembro. Eu ia unha vez ao mes a Madrid, a compartirlo cos compañeros do laboratorio, e aí foi un proceso moi laborioso de escrita, tal. E a finais de ano eu tiño o texto escrito. Novembro, decembro estaba o texto escrito, en castelán originalmente, e a partir de aí dixen, non, isto hai que montalo, non pode quedar aquí, porque despois de todo este esforzo, aparte do resultado a min, era moi longo, tienen que cortarlle moita hora, porque quedou unha hora longuísima, pero para levar a escena cortolle, busco e tal, e aí empecé xa o proceso de produción, coa compañía, de buscar o elenco, o equipo, os deseños xa, de escenografía, de todo. E isto foi xa a finais do 23, co cal empezamos máis dun ano antes, toda a preparación da obra, da produción, elenco, etc., e en febreiro do 25 por fin estreamos. Co cal, pois, un proceso moi longo de varias partes, unha parte máis de creación de escrita, outra máis de produción, non? De creación máis do que é o espectáculo, pero sí, foi longo e laborioso, pero tamén moi bonito, para min está sendo unha experiencia vital tremenda, como estou moi contento de ter feito. Aquí en Culleredo, ainda que, en Culleredo hai público moi fiel ao teatro e ás programacións, a verdade que hai moitísima xente que vai ás estreas, dende Antonte non hai entradas. Eso é un moi bo sinal e imagino que eso, pois, tamén para os compañeros da compañía e para ti como autor ten que ser tamén un subidón, non? Sí, nos vivimos, traballamos pro público e vivimos do público, un pouco que nos alimenta así espiritualmente, non? Co cal, claro, nos que saber que vamos ter o teatro cheo pola tarde xa pon as pilas, é maravilloso. Pero, a ver, non só por nós, se está todos os venres cheo, maravilloso, e se está o próximo día que podemos ter o teatro cheo, fantástico. Xa forma parte un pouco tamén do sector, non? Digamos, da nosa actividade, que sí que temos moito público, e aí por aí veces escutas, que teatro non vai xente, non sei que, eu creo que é unha equivocación, un prexuízo. Hai moitísimo público que vai ao teatro, os teatros están, non che digo que estean todos xeos, pero está indo moitísimo público ao teatro, moita expectación, e o sistema funciona. Necesitamos igual máis visibilidade, que nos mostren máis por aí, pero
sí que temos moita afición detrás, claro que sí. Bueno, o teatro necesita, Santi, moito dese calor do público, é dicir, o actor ou a actriz vai a actuar con a mesma paixón seguro, pois haxa 10, haxa 20 persoas, pero se nota ese interese e que as butacas están cheas, como que ese calor é máis intenso, os actores no escenario como que se sinten máis arropados, non? Sí, aparte, nese espectáculo, o espectáculo, ainda que a historia é terrible, un drama social, etc., ten moitos momentos cómicos. A historia está contada desde humor, desde un tono moi farsesco, moi paródico. Xa é Felipe González, xa é Franco, personaxes históricos moi parodiados, ten un tono antroideiro. De feito, nos formamos unha charanga, entramos tocando, o público ri moitísimo durante as funcións, non? Entón, se hai público tamén axuda, non? A crear este ambiente festeiro, alegre, e nos vamos contando a historia, logo, claro, veñen os momentos fastidiados e tal, e tamén, pois, bueno, o que invitamos tamén ao público a que pase por toda esa montaña rusa, non? De emoción, da alegría, do humor, de ver todo xa desde a distancia, a rirnos, non? De un pouco tamén deses personaxes, non? Que foron tan negativos para por lo menos para esa zona nese momento, non? E convidar ao público a verlo tamén desde aí, non sei iso, e logo entrar tamén na historia, claro. Pois esta tarde ás 8:30 coas entradas esgotadas, Ibuprofeno Teatro vai poñer en esta obra sobre pois parte un poquiño da vida de moita xente da época, non? Do tema do mundo da reconversión en Galicia, neste caso pois parte tamén da historia persoal e familiar de Santiago Cortegoso, o autor e director deste Ibuprofeno, que vai a ter un cheo absoluto de xente no Auditorio de Servizos Múltiples. Moitísima sorte, moito éxito e moitas gracias, Santiago, por hoxe atender a chamada Radio Culleredo, que os venres pola mañá, cando estrea pola tarde, é un día frenético de montaxe, de deixar todos os detalles no escenario. Imagino que é unha mañá complicada, así que moitas grazas por atendernos. Nada, moitas grazas a vos.